este ano estou moi contenta porque no ano 2021 non podemos facer o campamento da lanzada e a verdade que tiñamos moitas chamadas das familias preguntando se non íamos ano 21, non, a facer o campamento porque a verdade está nun lugar privilexiado. Eu quería saber que estabades ben, que estabades disfrutando, tamén coñecer as monitoras e os monitores, agradecerlles o seu traballo, a súa dedicación e bueno, pois vir de novo, non, a disfrutar de este campamento que para min é unha das actividades máis fermosas que desenvolvemos dende a Deputación de Pontevedra.